tener en conta as persoas con TEA e axudarnos a buscar empleo, un posto que tenemos grandes dificultades para buscarlo e mantelo. Darnos apoios e alternativas tendo en conta as nosas características especiais, dar acceso ás persoas con TEA e aos programas de emprego. Garantir todos os apoios e recursos necesarios en todos os centros educativos, ter en conta os nosos dereitos para que os nosos pais, nais ou representantes legais elixan a modalidade de escolarización que prefiran, aumentar os recursos, tamén os económicos, formar a toda a comunidade educativa. Ademais da lectura do manifesto, a Camba desa Praza de Feciñáns acolleu unha xornada de convivencia para tomar conciencia sobre autismo. Nos actos estiveron representadas a Federación Autismo Galicia, Bata e o colectivo Familias Azuis. A súa presidenta, cambadesa Enaide Xavi, pide que se garantan os seus dereitos para que poidan gozar dunha vida plena. É importantísimo que cada vez nos impliquemos máis nas necesidades que teñen e na necesidade dunha vida completamente autónoma, que ao final é o que queremos todos para, pois no meu caso, que ainda estou en papel de nai, para os nosos fillos. A inclusión das persoas con autismo depende tamén da súa visibilidade, un reto que aínda segue a ser unha tarefa pendente. É algo que hai que dar visibilidade, ver que, a inclusión pode ser posible, a integración de todas as persoas teñan ou non teñan algún tipo de discapacidade. No caso do autismo, pois sabemos que é algo que é superable, que dependendo dos grados hai tamén diferentes valoracións. Actos como o desta mañá en Feciñáns, di a alcaldesa, contribúen a esa tarefa de visibilización do autismo. Na praza desenvolvéronse varias actividades co alumnado do Obradoiro de Garantía Xuvenil. Que a xente que pase por aquí, que vexa que se está facendo algo, que o que se está facendo ademais a prol do autismo, facer unha convivencia entre persoas que teñen e as persoas que non teñen autismo, ver que entre todos que podemos mellorar a súa situación, que podemos mellorar as súas actividades. A esta xornada de visibilización do autismo tamén se uniron os comerciantes de Cambados.